Un ano máis, a Concellería de Turismo e a Asociación Noia Histórica volven a organizar as visitas guiadas durante esta Semana Santa. Desenvolveránse este xoves, o venres e o sábado, en horario de mañá de 12 a 1:30. Terán como a principal obxectivo poñer en valor a riqueza patrimonial e histórica da vila. Buscando darlle esa ocupación e destacando algo tan importante como o valor patrimonio que temos no Concello, estas visitas guiadas que este ano lle queremos dar un pequeno cambio, algo que funcionou sempre moi ben desde fai moitísimos anos, pero creo que ir cambiando as cousas e actualizándoas, pois creo que está moi ben, non? Son visitas que aproximadamente duran sobre hora e media, que serán o xoves, o venres e o sábado. Direi os títulos para que a xente se faga unha idea do que se pode encontrar, que é o 17, Noia entre pedras e historia, paseo polo corazón medieval, esa será unha. O 18 será Noia entre camiños, e o 19 tamén teremos Noia, Porto e Memoria. Estas visitas serán a cargo de Iria Camaño, que leva traballando con nós moitísimos anos e con Noia Histórica, unha noiesa xa de Muros, digamos, e que ademais o fai non moi ben, e ademais xa o fai con un sentimento como noiesa, non? Trátase dunha actividade con gran demanda que leva organizándose dende hai anos, cun prezo simbólico de 3 euros, que serán canxeables en calquera dos negocios asociados a Noia Histórica. Es un precio simbólico de 3 euros y que además cada uno de los que participan en la visita, estos 3 euros lo pueden después canjear en todos los establecimientos asociados a Noia Histórica. As persoas interesadas poderán inscribirse ou obter máis información na propia oficina de turismo, situada no edificio do antigo casino.